Imos buscar a axenda musical en directo de concertos na fin de semana, sempre no nome do rock and roll e das súas manifestacións máis afíns. A axenda xe é que hai, que ás veces non hai. Falamos con alguén que sabe moito desto e que se percorre pois toda a comarca e ás veces hai da súa xurisdicción cando hai un bo concerto que levarse a orella e o alma. Fernando San Pedro, moi bo día. Moi bo día, sí, aquí estamos, bueno, iba a decir, listos para unha fin de semana máis, listos estamos. O que pasa é que esta fin de semana se presenta un pouco escasa. Non será porque hai letras galegas e non programan os programadores de música, ou que? Pois non sei si se debe ás letras galegas, non creo, porque, ao fin e ao cabo, bueno, era podido estar ben que pues alguén montara en algunha parte pues algo de rock en galego tamén, por exemplo, non? Pero pois non lle escadrou. Que eu saiba, non, repasando así os eventos para este fin de semana, pois non encontrei nada a xeito para os habituais degustadores e consumidores de rock en directo. Bueno, non pasa nada, descansamos, que tamén nos ven ben, ainda estamos pagando as consecuencias do Touliña do sábado pasado, que saiu todo adelante a pesar das inclemencias meteorolóxicas. Non te vou preguntar eso de pagar as consecuencias, non vou entrar en detalles, non te vou preguntar que tipo de consecuencias estás a pagar, Si podes preguntalo, logo eu xa che contarei o que queiras. Non, me refiro sobre todo pois que foi exixente, sobre todo pois de cara aos artistas, non, porque non é doado actuar nesas condicións con auga no escenario, ainda que estaba coberto, pero bueno, algo sempre se secuela, sobre todo pola parte de diante. Bueno, evidentemente a xente tamén non acudiu, a pesar de ser o mellor cartel da historia do Touliña, pois houve a mitad de xente. E que tamén é unha... Murphy fixo das súas. O único ano que non poñen carpa é o único ano que chove. Tamén é mala sorte. Sí. Entón, pois bueno, así transcurriu a xornada, pero ao final se poderon salvar todos os concertos, a pesar de tormentas eléctricas, demais, choivas raudales. Bueno, ao final, todo o mundo que acudiu, todos os asistentes quedaron contentos. Si houbera unha carpa, pois houbera sido moito mellor para todos, pero eso xa é competencia do Concello, que a ver se aprende para o próximo ano volve a poñer a carpa. Porque estamos en Galicia e aquí pode chover en calquer momento, sexa xaneiro ou sexa agosto. E musicalmente, cal foi o concerto que mellor funcionou? Porque independentemente de asistencia, da celebración, logo está que ese día a formación ou o artista en sí teña o día, non? Porque ás veces pues, un concerto sai mellor e outros peor, non? Sí, evidentemente, pero bueno, neste caso as dúas bandas que eran as cabezas de cartel, Lords of Altamont e Nashville Pussy son sempre garantía, esos sabes que non van fallar, e así foi. Efectivamente, de feito, se diría que Nashville Pussy pois aínda estiveron un punto por encima do seu desmadre habitual, non? Espoleados por esas dificultades e ese nerviosismo ao longo do día, pois saíron ao escenario a matar, non? E foi o que fixeron. Un show o máis largo, ademais do día, que chegou hasta a hora e 20 casi, coa colaboración final sorpresa de Ángela, de Bala, nese himno final, todos xuntos, coreando con todo o Touliña xa ás 2 da mañá, Go Motherfucker Go, que todo, pois un himno, non? E bueno, pois foi o remate perfecto para unha edición que foi, ao fin e ao cabo, pois tamén saiu perfecta, non? A pesar de, xa digo, dese nerviosismo que se respiraba no ambiente durante todo o día, porque xa dende a sesión Bermú, pois claro, que a tormenta podía empezar en calquer momento, pero chegou,
chegou pola tarde na actuación de Gran Marino, chegou outra vez pola noite no primeiro concerto da noite, a mitade da actuación de The Jackets, que foron unha gran sorpresa do festival, unha banda que pouca xente coñecía, pero que quedou, todo o mundo que viu quedou enamorado dela, liderados pola cacereño suiza Jackie Erschik. Cacereño suiza, ¿no? Que mestura, ¿no? Máis interesante. Sí, verdade. A ver, é unha cantante, é directora de documentais, ademais tamén, ela é suiza, feito, fala un pouquiño de español, pero pouca cousa, o que é o típico que aprendes estando na casa cando a tua nai é cacereña. Historia da emigración, non? A súa nai pois foi emigrante, casouse cun francés, ela naceu en Suiza. A súa nai era profesora de francés, ademais, precisamente, tamén, en Suiza, pese a que ela viviron sempre no cantón alemán. O sea que, bueno, unha curiosa mezcolanza, non? E si o encontrades, porque está un pouco complicado, pero acaba aparecendo, un dos seus documentales, que dirixiu Jackie, se chama Las Toreras, así en español, non ten nada que ver coa festa nacional, absolutamente nada. É sobre mulleres roqueiras. Botadelle un vistazo, se o encontrades, xa digo, porque non está fácil, foi emitido pola televisión suiza, pois fai 3-4 anos, e bueno, sabendo buscar, aparece. Pues hai que terlo en conta, un documental diferente e además interesante. Pois sí. Pero bueno, eso xa forma parte do pasado, da historia, como forma tamén, mira, creo que é digno que comentemos que, a ver, estamos no ano 2026, non? 2026, que dito así, realmente, pero ahora situémonos mentalmente en 1990, por exemplo, non? Cando nos decían 2026, ti que pensabas? Ti que habría coches voladores polas calles ou algo así, non? Metrópolis, unha cousa así. Sí, que, bueno, eu creo que ninguén nos podíamos facer a idea do que acontecería neste ano. Bueno, no ano 1990, por exemplo, xa digo, por decir un así ao azar, podía ser 1982 ou 1998, me dá o mismo. O que non imaginábamos, creo que ningún dos aficionados á música, é que os Beatles e os Rolling Stones seguirían sacando discos. Porque, a ver, no ano 1982, por exemplo, xa tiro máis para atrás, xa non digo 90, 82, xa eran uns, entre comillas, sempre dinosaurios. Os Beatles se desfixeron en 1970. Bueno, Paul McCartney comezou unha carreira en solitario, igual que os demais. John Lennon foi asesinado en 1980. George Harrison morreu de cáncer no 2000. Bueno, eso por parte dos Beatles, por parte dos Stones. Están todos vivos, menos o que morreu ao principio. Menos Brian Jones, que morreu en 1969, nesa piscina, baixo extrañas circunstancias. De momento, bueno, ahora morreu Charlie Watts, tamén fai uns anos, o eterno batería, non? Pero bueno, Mick Jagger e Keith Richards, pois aí siguen. Bueno, ¿no? Keith Richards está morto. Contra todo pronóstico. Leva morto en tempo, pero non o sabe, non? Como digo outro. No, Keith Richards no sobrevivirá a todos. A ver que clase de mundo lle deixamos a Keith Richards. Eso hai que telo sempre moi presente. Ten unha resiliencia ese home, eu non sei como fai, pero ten un organismo privilexiado, porque con todas as cousas que se meteu, con todos os atentados que cometeu contra o corpo, e está aí o tío. Aí o tes. Bueno, é Ron Wood, que leva 50 anos na banda, que non é xoven, é un pouquiño máis xoven que os outros, pero non moito máis, Así que media de idade ten esta xente? 80 e pico, casi, non? Ou moi próximos a cumplidos.
apunto Jagger e Richards 84, 85. Ron Wood anda polo 78, 79. Bueno, é que todos están igual de arrugados, e o digo con cariño, non? Porque hai que aplaudir que siguen sacando cousas, é dicir, que siguen traballando, aínda que moitos traballos sexan pues, froito de estudio e de postproducción hoxe en día, pero están aí e aparecen, sí. Decir, son incombustibles. Por eso digo que en pleno 2026, pois é que estén a piques o 10 de xulio de sacar un novo disco, do que xa se poden escoitar dous adiantos, os dous primeiros singles. De feito, mira, que carai, hoxe nos despediremos escoitando un deles, non? Pois moi boa noticia, ademais, pois sí, porque me acaba de ocurrir así a bote pronto. É unha boa conmemoración de claro, conmemorar e celebrar esa vitalidade musical, ¿no? Sacaron fai 3 anos, no 23, chegou Hackney Diamonds. A ver, o que pasa sempre cos discos do Rolling Stones é unha cousa curiosa. Moitos fans din que o último gran disco dos Stones foi Tattoo You, que data do ano 81. Ollo. Fai 45 anos. Bueno, eu non estou de acordo, evidentemente, pero hai moitos fans que o aseguran, non? Vale. Outros, pois, seguimos aí, cada vez que se anuncia un novo disco dos Stones, cada 3, 4, 5 anos, pois é unha gratísima noticia. Uns son mellores, outros son, iba a decir, peores, pero que non teñen un disco malo tampouco. Xa digo, poderá ser frouxiño, poderá ser millor, peor, de blues, de discotequeiro, o que queiras, pero sempre ten ese sello característico dos Rolling Stones. E o mero feito de que sigan aí xirando tamén agora, bueno, se suspendeu a xira prevista para este ano por a ver, é lóxico, non? Son xiras mastodónticas, bueno, a artritis de Richards nas mans parece que perdón que me ría, pero claro, a ver. No, pero lle está empezando, parece que lle está empezando a pasar factura. Bueno, o que din nos mentideiros é que por él incluso se atrevía a realizar a xira, pero Jagger, que é moito máis perfeccionista, prefire que nesas condicións que non. Que non den imaxe xa de decrepitude, non, supoño. Claro, si Jagger, que é o manda más da banda, ve que non poden dar un espectáculo a altura do que se espera dos Rolling Stones, e aparte que, bueno, as entradas non son nada baratas en ninguna parte do mundo, pois entón que é mellor deixalo, non? Bueno, pareceme moi loable, non? É que eso, Fernando, ven de contribuir precisamente a que cando hai un acontecemento relacionado con eles, esa calidade que ofrecen, ese espectáculo que decías, tío, non vas a ver o Rolling Stone, non os vas a escoitar, vas a ver o espectáculo completo. Os concertos son auténticos acontecementos, non? Exacto, vas a verlos a eles, sobre todo, non? A ver, cando xa os biches moitas veces, pois xa te podes fixar noutras cousas, pero sempre son tamén sinónimo de garantía, non? Entón, pois, bueno, ainda que non haxa gira, pois nos contentaremos con este novo álbum que leva por título Foreign Tongues, ou seja, idiomas estranxeiros. Sí. E bueno, pois aí estará, xa digo, a partir do 10 de xulio. É o que falábamos das lendas. Mira, aún estes días estuvo aí polas redes, sobre todo o fisco que se montou no primeiro concerto de Eric Clapton en España, non sei se viches por aí. Sí, un poquinho triste a cousa, sí. Que foi a semana pasada en Madrid, despois de 22 anos sin actuar en España, pois outra lenda de 81 anos, Eric Clapton. Pero os leva un poquinho mellor, non? Sí, pero bueno, non moito tamén. O que decía antes de Rolling Stones, que hai fans que non lle perdonan, que pensan que a banda debería haberlo deixado no 81. No caso de Eric Clapton é todavía máis sangrante, porque moitos fans non lle perdonan
o sea, que xa pensan que debería haber morto, además así literalmente, en 1973, cando se meteu a desintoxicarse de heroína. Bueno, Así de claro cho din. O sea, ellos reprochan lanzándolle unha botella na cabeza, non? non foi unha botella. O que ocurriu, o lamentable suceso que ocurriu outro día no concerto de Madrid, que foi o primeiro en España, era que xa despois de Cocaine xa se estaba retirando todo el e toda a banda para fazer os bises, non? Estaban salindo facendo o paripé para salir un par de minutos e logo volver a facer os bises. Vale, pois nese momento foi o propio Clapton foi alcanzado, non lle fixo daño, por un vinilo, un vinilo que un desgraciado do público que ademais se sabe quen é, ora o direi, para mofa, befa e escarnio, lle tirou un vinilo non para facerlle daño nin con malas intencións, simplemente para que Clapton escoitara, tivera ese vinilo, que ademais levaba unha nota manuscrita, de unha banda de Pamplona, fincada en Pamplona, liderada por un argentino que se chaman Las Jirafas. Bueno, pues ese individuo, un deles, un tal Facu, o suposto líder desa banda, que creo que xa non vai chegar a ningún sitio, pois lle tirou un vinilo da súa banda a Eric Clapton para que o bo de Clapton o escoitara. A ver, que hai que ser moi zopenco, torpe e bobo. Non se tira nada aos escenarios, nada, nin aos campos de fútbol, non se tira nada. Eso xa partindo desa base. Eso por un lado. E logo, a ver, que pretendes? Que ti lle tiras, que Eric Clapton o colla, che dé as gracias e logo escoite na intimidade da súa casa. Aparte un vinilo que o tiras mal aínda que vaya coa funda, aínda que se o tiras mal lle podes facer dano. Porque non é un pañuelo de papel, nin é unha bola de papel. É dicir, é algo que se lle dá co filo, pois se pode facer dano, pouco, pero o moito. Se pode ver os vídeos, a ver, non lle fai dano, a Clapton lle dá no peito, así, además que era sorprendido, pero isto que é? Home, claro. Se cae pero pouco máis lle dá na cara. Oíste, isto que pensaría, España, Spain is different, é o que pasa sempre pasa algo aquí, non pode pasar en outros, pasa aquí. Sí, eu recordo nunha esquena que lle tiraron un móvil a Johnny Rotten dos Sex Pistols e lle dou de cheo na orella, o sea que... Sí, pero seguro que Johnny Rotten o devolveu. O tirou el. Pero empezou a despotricar que dou gusto. Eric Clapton simplemente tiña 3 canciones previstas para o bis, non volveu a salir. Evidentemente. Con conseguinte cabreo da audiencia que pagara entre 120 e 250 euros por a entrada. E canto durou o concerto, digamos, estándar? O concerto estándar dura 95 minutos, pois en Madrid foron 80. Vale. Pois lamentable. Sí, pero sí, eu conto. Esto me recorda sempre unha anécdota que contaba Andrés Calamaro, xa fai anos, cando teloneou a Bob Dylan, ¿no? Por aquí en España. Bueno, o bo de Calamaro lle regalou tamén un disco seu a Bob Dylan, non? Coincidiron no hotel, estaban no mismo hotel e tal, e bueno, pois interactuaron un pouquiño, todo o que o señor Dylan permite, que non soi ser moito, e Andrés Calamaro lle regalou un CD, vale, perfecto, estupendo. O día seguinte pola mañán, cando Dylan se fora, saiu Calamaro da súa habitación, veu pois a empleada de turno, a limpiadora, limpiando a habitación de Bob Dylan, e se fixou que na papelera estaba o seu CD. Motemía, Sí, eso o conta o propio Andrés Calamaro moitas veces. Foi sutil, por lo menos non lle tirou a cara cando lle deu, non? Home, non. Pero xa nin o meteu na maleta, xa directamente pa a papelera. Menos mal que me dixo, que me das? Que asco que me das? Menos mal. Bueno, cousas que teñen os artistas. Bueno, os artistas, os divos. Eso. E bueno, pois se os Rolling Stones tamén sacan disco, os Beatles, a ver, non os Beatles con ese nome, pero
Ringo Starr acaba de sacar un novo disco, é que aínda sacou outro ano pasado. Recuperaran eles os dereitos cos que se quedara Michael Jackson hai moitos anos? Mira, ese tipo de cousas non o sei, porque ahora os dereitos andan cambiando de mans en xeral cada 2 por 3. Teño idea, Fernando, de que os recuperaran, pero non sei se os volveron vender, neste caso entendo que sí, McCartney, ¿no? Que supoño que creo que é algo así. Non sei a quen lle pertencen agora. Decía que ainda leí fai 2 ou 3 días que venderon un paquete de dereitos de cancións, as máis coñecidas, todo o catálogo do Red Hot Chili Peppers, pues por 300 millóns. Bueno, Red Hot Chili Peppers algún 3 ou 4 artistas máis, un pack de dereitos de cancións por valor de 300 millóns de dólares, non? Nada máis. Nada máis. En este momento os dereitos dos Beatles son de Sony, de McCartney, que recuperou parte, e de Universal. Eu non teño nin os dunha triste canción. Imagino que, a ver, o digo porque si Ringo saca, digamos, como que se administra Ringo, supoño que con o beneplácito de McCartney, é porque teñen certo control e teñen posibilidade, sí, entendo, de sacar cosas, pero igual venderon o seu catálogo pues hasta tal ano, hasta certo ano. Sí, e a partir de hoxe son donos, evidentemente, se saca unha cousa nova non é de ninguén, é deles. Exacto. Bueno, pero ok, vamos. Ringo Starr acaba de publicar Long Road, un novo disco, bastante orientado como ao country, producido por un dos produtores estrela, non, da música de raíces norteamericana como é T-Bone Burnett, que é unha continuación, se grabou nas mesmas sesións co disco que xa sacara Ringo fai agora un ano exactamente, o sea que no plazo de 2 anos vai a disco por ano. Bueno, como Woody Allen co cine, antes. Discos pequeniños, pero que son moi ben, con cantidad de músicos invitados, pues por aquí anda, si que recorde, anda Sheryl Crow, 2 ou 3 máis. E bueno, pues Ringo por un lado, e McCartney, aparte de que se estreou o mes pasado o documental que podedes ver, creo que está en HBO, ou en Sky Showtime, en unha desas 2 plataformas, creo que en HBO, Man on the Run, sobre a súa trayectoria en solitario, desde comezos dos 70, unha vez que saiu que se desfixeron os Beatles. Agora, a final aínda non saiu, pero para o 29 de maio está previsto o seu novo disco en solitario, o primeiro en 5 anos, dende McCartney 3 en 2020, agora chega The Boys of Dungeon Lane, su 21º álbum de estudio, producido, igual co do Rolling Stones, mira tita, ademais, que casualidade, ou non, polo chamado produtor das estrelas, Andrew Watt. Andrew Watt, eu o coñecín fai como 15 anos, formando parte, era un rapaciño novo, de 22, 23 anos, guitarrista, virtuoso, formando parte do efímero grupo California Breed. Só sacar un disco xunto a lenda Glenn Hughes, non? De Deep Purple, con unha amplísima trayectoria en solitario tamén. Pois, logo, California Breed non foron a ninguna parte, pouco tempo despois comenzou a ver a Andrew Watt como productor. Vale, de uns aniños a esta parte, sobre todo así, digamos que a primeira gran artista que produciu foi Ozzy Osbourne. Os 2 últimos discos de Ozzy levan a súa firma. Pois agora, mira, coinciden no tempo, o novo disco de Rolling Stones, igual que o anterior, que Hang Me Diamonds, e este The Boys of Dungeon Lane de Paul McCartney, veñen producidos por Andrew Watt, que agora, pues, non chega a 40 anos todavía, pero, pues mira, xa ves, un músico, un productor que xoven, que está producindo en 2026 tanto a Rolling Stones como o que queda de Beatles, non? O que decías ti, no ano 86 ou no 90, quen ia pensar, non estaba o Andrew Watt case aquí.
E agora lles produce. Non estaba, claro que non estaba. Fíxate, o sea, casi non estaba, o sea, que imagínate ti. Non, sin casi, porque naceu, mira, creo que naceu no 90, se non me equivoco, o sea, ten 35 anos. Sí, 36. bueno, madre mía, 35 anos. Que nos pillara, non? Como di outro. Pode ser o noso fillo. No, tranquilamente. Tranquilamente. Bueno, podía sacarnos de traballar, xa que estamos, non? Hombre, sí, por eso te decía eu antes. Hombre, eu creo que, mira, imagínate que nos regalan os dereitos dunha soa canción dos Beatles, dunha soa, da peor. Mira, o Something, da máis descoñecida. O Something de George Harrison, por irnos nin aos Beatles, a George Harrison. Xa non estou dicindo unha coñecida, estou dicindo a máis olvidada que nin o fan máis recalcitrante se acorde desa canción, escondida por aí por calquer disco. Vale, tiñamos a vida resolta, estou convencido. Xa che digo eu que sí. Solo con royalties. Xa che digo que, oye, pois vamos a ver se nos adopta algún dos que quedan, non? Sí, podemos facer aquí un chamamento a ver si Sony ou quen posea os dereitos, non sei, se nos regala aquí aos rapaces de Radio Culleredo os dereitiños dunha canción, non pedimos máis. Nada máis, ademais, xa que facemos publicidade deles de vez en cando, pois, oye, claro. desinteresado. Exacto. Vale, me están dicindo por pinganiño que naranjas de la China, que no. Eso están dicindo en inglés, bueno, pero se entende perfectamente, non? Exacto. Pois sabes que imos facer? Acabar co Rolling Stones. Para fastidiar. Bueno, podemos pedir aos Rolling Stones, a ver, Sí, podemos pedirlo, sí, tamén. Tamén nos poden mandar a freír. Déxame mover uns fíos, a ver que pasa. Vale, te vas a coser un botón, sabes, ou algo así. Mais ou menos. E con que acabamos? Con que rematamos dos Stones? Supoño que imos a paladear algo dos últimos traballos, non? Sí, home, veña, xa que, como decía antes, pois o novo single, Raw and Twisted, unha canción que nos pillou a todos por sorpresa, que a verdade é que está moi ben a canción, pero é que un par de días antes, é curioso porque se filtrou tamén polas redes, este é o novo single do Rolling Stones, patatín patatán, e era unha canción que estaba ben, a verdade é que estaba ben, sonaba Rolling Stones polos 4 costados, e dixo, pues, oi, que estupenda. Bueno, era unha canción feita pola IA, por inteligencia artificial. Sí, a coña era que estaba ben, o cal, vale, xa se poñen os pelos de punta, porque dis, si a IA é capaz de facer isto, pois vai haber novos discos do Rolling Stones ata o 2127. E logo de que morran eles. Claro, sí. Igual non los pretenden vender como que son grabaciones encontradas. Pero eso, temas inéditos. Eso, y podemos profundizar, eso sería xa para un programa de cine, eso está a pasar con o legado de Bruce Lee, que hai un grupo de fans e tamén non tan fans, senón tamén xente profesionais do cine que están intentando revivir pois todo o traballo e facer a película, digamos, póstuma que ao final se fixera unha especie de refrito tremendamente malo nos anos 78 con a última metraxe que el gravara. Se está tentando facer esa película que foi un fracaso no ano 78 con inteligencia artificial, circula por internet parte dese traballo e dá un pouquiño de medo porque realmente é Bruce Lee. Hai 2 ou 3 versións diferentes e cada unha delas, cuidado, que é Bruce Lee, é dicir, é Bruce Lee aí en carne e oso virtual. Dá un poquinho de medo, é dicir, os Rolling Stones, aínda que morran, van seguir sonando e facendo discos, non? No, sí, se alguén ten os dereitos, X ou quen sexa, pero en fin, mentras eso non ocurre, que igual nin estamos aquí para velo, seguramente. Escoitemos a música feita polos seus creadores orixinais. Pois Rough and Twisted de Rolling Stones. Rough and Twisted, díxeno ben, vale? Para unha vez que o digo ben en inglés. Rolling Stones 2026. Fernando, rematamos moi ben o programa. Seguimos a semana que ven. Grazas. Claro que sí. A ver, xa che digo que vai haber algún concertiño para a semana que ven. Vamos a ver se hai sorte. Unha aperta. Unha aperta.